As obras da nova sede do Club de Remo de Cabo da Cruz avanzan a bo ritmo. Así o afirmou o alcalde de Boiro, que agarda que a actuación estea finalizada en marzo. As novas instalacións do Club de Remo de Cabo da Cruz seguen tomando forma. As obras retomáronse logo de que o pleno da corporación aprobaron a modificación de crédito por 335.559 euros para financiar as actuacións pendentes. A ver o estado das obras, do avance das obras. A verdade é que as obras están moi avanzadas e, según nos di a empresa adjudicataria, é que probablemente no mes de marzo podamos empezar xa o traslado para as novas dependencias do club, non? Nos vamos a traballar nese sentido para que ben a mediados ou a finales de marzo se poda facer o cambio de todo o material que teñen nas instalacións provisionais tamén ali cerca de Cabo de Cruz e, bueno, a nosa intención é que xa no mes de abril pois o club xa estea instalado. Para iso tamén estuvemos vendo material que se adjudicou, non? Cunha axuda da Dirección Xeral de Deporte nun 60% e un 40% que puxo este goberno de Boiro para o que é o material do mobiliario de oficinas e tamén mobiliario da práctica do remo, non? Con esta última actuación, o Club de Remo de Cabo de Cruz quedaría total e absolutamente rematado. Como xa indicaba o alcalde, e así o coñece o conxunto da poboación de Boiro, pois esta instalación é a instalación que foi amplamente demandada por parte do club e do deporte en xeral no noso concello. Si había unha débeda histórica co Club de Remo por ser, como xa apuntaba o alcalde, por ser un referente a nivel galego, e non só a nivel galego, sino tamén a nivel estatal, pois tiña que ter unhas instalacións á súa altura. Eu creo profundamente que unha vez rematada esta instalación pois podemos contar co mellor club galego, que xa o temos. Romero sinalou que seguen a traballar para dotar de máis materiais a nova sede do Club de Remo e espera que as novas instalacións dean un impulso máis ao remo entre os máis cativos. Esperemos que con estas novas instalacións pois podan facer mellor traballo a nivel deportivo. Esa é a nosa intención e contar tamén con esas instalacións con boas condicións deportivas tamén para os nenos, non? Quer dicir, para o deporte base. Creemos que con estas novas instalacións o que o deporte base de remo vai a ter un crecemento exponencial, xa estamos vendo, e ese é o noso desexo, non? O alcalde de Boiro recordou todos os imprevistos que houbo que superar para que as obras avanzaran, xa que se tivo que cambiar o proxecto inicial. Se veu que había moitas deficiencias que houbo que arranxar, por eso este proxecto se retrasou tanto. Por un lado, pola rapidez en que se fixo e se tirou o inmoble, dúas, porque o proxecto vese claramente que se fixo rápido e corriendo, e tamén a pandemia. A verdade é que vai a valer a pena este traballo destes 2 anos e medio que houve que pedirlle disculpas aos aficionados do remo pola tardanza, pero a verdade é que se traballou arreo dende o goberno para que isto fora unha realidade. Agora estás a levar a cabo a instalación eléctrica e os acabados finais, como a colocación de baldosas ou o pavimento técnico do ximnasio.